Mira que si termina no concello. Nada, pues nada, informar vamos ver de que hoxe mandamos unha, onte mandamos unha nota a prensa. Sai un faro bastante ben, bueno, non é que saíra todo que se lle mandou, pero estivo ben. Quer dizer, a intención da nota que mandamos onte, que aparece recollida hoxe, era convocar a asamblea, pero ao mesmo tempo dar alguna novidade. A novidade era, bueno, que o problema non é só aquí esta parcela, sino o problema é tamén a de Cansa. O que non queremos é que Guixar se convirta nun almacenamento de contedores. Entón, esa era a idea que queríamos mandar na nota e que o faro recolleu, creo que bastante ben. O problema é aquí, pero tamén é ali. O problema tamén é o paso continuo de camións, que algúns están facendo un control. Cando teñamos unha cifra, sería bo tamén denuncialo publicamente, é dicir, que na Avenida de Guixar diariamente se está padecendo o paso de 200 ou de 300 camións diarios que non terían por que pasar por aquí, porque para entrar para o porto poderían buscar outra vía de acceso que teñen perfectamente, hai un acceso que poderían utilizar, non teñen por que pasar día e noite, é dicir, que está soportando un nivel de tráfico, un nivel de contaminación, un nivel de molestias, que hai alternativas. A maiores diso, ben, o xoves hai a reunión, como temos informado, vai ser as 11 da mañán. O importante é a ver que nos contan. Eu creo que habrá que exixirlle ao concello que dunha vez, xa que pasou o período na que esta empresa podía alegar, eu entendo que non debeu alegar nada, en todo caso, o que pudera alegar, eu entendo que non argumenta ou non xustifica a concesión da licenza, e polo tanto, aquí o que teñen que pechar isto dunha vez. Non creo que a reunión do xoves é importante. Entón, antes estaba comentando con Fernando, bueno, con todos, para falarlo aquí agora, eu creo que o xoves pola tarde habría que quedar aquí outra vez para contarvos cales son as novidades. Non ten sentido que me quedo con él a información. É dicir, pola asociación iremos eu e Antonio, seguramente, por vos podedes ir dous ou tres veciños, home, se quere ir alguén máis. Pero bueno, con que vayamos cinco persoas, eu creo que é un bon número, non? Non sei, iso creo que chega. Porque ali é escoitar o que ela nos diga e exixirlle que precinten isto dunha vez. Cer, que vai fazer o Concello a partir de agora? Antes estábamos comentando, facedes mañán un mes de que vos estades concentrando aquí diariamente. E ten moito mérito. O nivel de actividade, en que, ainda que eles están traballando, o paso de camións non era o que é, iso está claro, porque vos estades aquí todos os días. Iso ten moito valor e hai que resaltalo, hai que destacalo. E non hai que sentirse derrotados ni moito menos, porque claro, a mellor alguén pode dicir, coño, que levamos un mes e non conseguimos o que queríamos. Home, claro que se conseguiron algunhas cousas. Conseguiuse que se fale deste problema, conseguiuse que estes señores non estén as 24 horas ou 12 horas diarias traballando, están traballando aos poucos, cando non estades vos diante. Ben, espera, eu creo que algo se conseguiu. O Concello ten que resolver algo. O Concello, de feito, xa lle deu un cese cautelar, que a verdade non serviu de moita cousa, porque siguen funcionando a medio gas, pero siguen funcionando, pero estes señores teñen que ter o medo de saber que o Concello vai decidir dunha vez pechar as instalacións. Ou entendo que ten que facer. En todo caso, miraremos o que nos conta o Concello. Entón, creo que o xoves pola tarde sería boca xoito quedar aquí, facer o esforzo de quedar aquí, informar do que se falou pola mañan e tamén valorar que facer, de acordo como nos diga a concelleira. Ao final, a capacidade de quen a teña é o Concello, pero non é menos importante que todos os días o que estades a facer aquí, con moito esforzo, eu non o nego, é tamén moi importante. Destes temas está a falar, está saindo nos medios, eu creo que o da semana pasada, o da ir ao Concello foi unha boa idea, esa vos lo tiña comentado máis dunha vez, que o daqui estaba moi ben, pero ir ao Concello estaba moi ben tamén, e de feito tivo repercusión, parece que foi un revulsivo, claro, porque aquí vos ven os que pasan, pero no Concello os medios están máis diariamente ali, e claro, polo tanto, todo o que se faga ali ten máis impacto. Ben, eu creo que agora iso, o xoves agardemos que teñamos boas noticias que trasladarvos pola tarde, iso, que persoas, eu creo que aquí hai que acordar agora que persoas de vos van a ir, bueno, eu creo que está claro que tedes que ir, pero en todo caso, iso, 3, 4, máis eu creo que non é necesario. Da asociación iremos dúas persoas, e ali a ver que nos conta contigo, non? Correcto, está bien. Parece vos quedar os xoves aquí, eu creo que é necesario para que saibamos todos e todas a información, todos teñamos a mesma información e resolvamos. Mira, perdona, que comentaste antes dos camiones. E por que non meten os da basura por aí? Non, se estamos de acordo. Pero se estamos de acordo, eu falo dos contedores, falo dos camións do lixo, falo de calquera camión que pase por aquí. Tenemos máis apoio da xente, tamén no hotel. Pero para ter máis apoio da xente, vamos a ver. Eu teña comentando algún de vos. O mellor hai que facer,
pasa que, claro, a xente se cansa, certo? Mellor é que facer unha convocatoria, unha manifestación, facer unha convocatoria en todo o Tes, ou na zona máis daqui, que é a que máis afectada, co tema do paso dos camións, denunciar o tema do almacenamento, do paso dos camións, porque aquí ainda vive de xente, en Julián Estévez, en Foxos, aquí ainda vive xente. Es que isto é unha calle, non é un polígono industrial. Pero estamos de acordo, iso que decimos hoxe, estamos de acordo. Claro, é mellor ser un copio de tráfico, mellor.